A denominación de orixe Valdeorras presentou a edición número 26 da Feira do Viño de Valdeorras. A un listado moi completo de actos para todos os públicos únese este ano a Ruta dos Pinchos, organizada en colaboración coa Asociación Empresarial Valdeorras, e que convirte a esta edición da feira na máis madrugadora de todas as que se teñen organizado. O pistoletazo de salida será o martes día 27 de xuño. Nesta actividade participarán establecementos do Barco e a Rúa e vaise prolongar ata o venres día 30 de xuño. Este ano, ademais, a Valdeorresa quere ser unha denominación de orixe de cine, apoiando o sétimo arte no evento máis destacado do ano como é a Feira do Viño. Así, o mesmo venres, ás 8:30 da tarde, no Teatro Lauro Olmo do Barco, terá lugar a proxección da curtametraxe Dragón Branco, dirixido por Rodrigo Marini e premiado no Festival de Cine de Granada. O sábado día 31, a deportista olímpica Teresa Portela será encargada de inaugurar oficialmente o comezo da feira co seu pregón, acto que dará comezo ás 12:30 da mañá na Praza de Viloira. A primeira cata da feira celebrarase ese mismo día, ás 8:30 da tarde, nos xardíns da Casa Grande de Viloira, na que unha selección de viños amparados serán maridados con produtos de experiencias de calidade de Galicia.